Xa de camiño a casa, con tempo suficientemente bo, a idea é facer un par de paradas para visitar León e Irimia, lugar que é considerado o nacemento do Miño. Despois da parada obrigada para dormir en León, habendo nevado bastante a noite anterior e días antes, ao chegar ao hotel vemos a neve no xardín, permitíndonos xogar con ela lembrando a nosa nenez. León nace como campamento militar romano hacia o ano 29 a.C., tras a conquista musulmana da península sobre unha parcial despoboación e recibe un novo impulso como parte do Reino de Asturias. No ano 1910 convértese na cabeza do Reino de León, participando activamente na reconquista contra os musulmáns, chegando a ser un dos reinos fundamentais na configuración do Reino de España. A cidade acolle as primeiras cortes da historia de Europa en 1188, baixo o reinado de Alfonso IX. Motivo polo cal, no ano 2011, foi declarada pola UNESCO e pola Xunta de Castela e León cuna do parlamentarismo. León conta cunha poboación de 123.446 habitantes según o Instituto Nacional de Estadística do ano 2025, distribuídos nunha superficie de algo máis de 39 km². Na área metropolitana conta aproximadamente 203.191 habitantes. O orixe do seu nome provén da palabra latina legio, que fai referencia a Legio Sétima Gemina ou Lexión Sétima Gemela, que fundou a cidade no seu actual emplazamento. Esa tesi comúnmente aceptada propicia o xentilicio culto legionenses para referirse aos habitantes da cidade que coexiste co popular leonés. Na Serra de Meira atopamos o Pedregal de Irimia, considerado o actual nacemento do río máis longo de Galicia, o río Miño, que como todos os ríos da vertente norte é un río moi caudaloso, percorrendo dúas das capitais de Galicia. O seu tramo final fai de fronteira entre España e Portugal. Pedregal de Irimia. Pedregal de Irimia é o lugar onde nace o río Miño, na Serra de Meira, a poucos quilómetros da vila de Meira. O lugar de nacemento é disputado por dous municipios, Meira, que defende o nacemento no Pedregal de Irimia, e a Pastoriza, que considera que o nacemento é na Lagoa de Formiñá. Mais nos últimos anos, o Pedregal de Irimia é considerado a principal fonte do Miño.
nacional que nace a unha altitude de 750 metros. Na Serra de Meira percorrendo cerca de 340 kilómetros, ata desembocar na fronteira entre España e Portugal, e desemboca entre A Guarda e Camiña. Os últimos 75 kilómetros do seu curso son fronteira entre os dous países, pasando por Lugo, Ourense, Salvaterra de Miño, Melgaso, Monsao, Tui, Valença, Vilanova de Cerveira e Camiña.